O xuvenil do Noia Portos Apóstoli vai a por todas no Campeonato Nacional Sub-19. Os noieses xa están en Murcia e o seu primeiro rival será un dos favoritos, o Guanapix Sala 10. O Portos Apóstoli xuvenil busca pechar por todo o alto unha temporada para o recordo. Campións de Liga do Grupo 1 da División de Honra, primeira participación na Copa de España Xuvenil e agora estrea no Campeonato de España Sub-19 de clubes. Os noieses viaxan a Murcia con 14 efectivos e coas ganas de dar o mellor de sí para unha campaña xa histórica. Unha ambición que xa se contaxiou na plantilla. Bueno, pois a verdade é que temos moitas ganas, levamos moito tempo esperando este momento e agora pois chegou a hora de demostrar, polo que levamos traballando todo o ano, e demostrar iso, que somos capaces de competir contra os mellores e imos loitar por estar na seguinte fase. Contra Móstoles pois pasounos un pouco factura o non ter esa experiencia nos primeiros minutos, pero bueno, agora xa xogamos ese partido tamén contra o Málaga e polo tanto creo que estamos preparados para sair dende o primeiro minuto a por todas. O Noia estrease mañá ás 12 do mediodía ante un dos favoritos, o Guanapix de Sala 10, un torneo que servirá como punto de final para unha campaña para o recordo. Chegan como debutantes e despois de superar unha semana un tanto extraña con moitos xogadores tendo que realizar a proba de acceso á universidade e perdendo adestramentos. Unha tempada moi larga, desde o principio habíamos nos posto estes obxectivos non obligacións, pero que nos gustaría xogar a Copa de España, o Campeonato de España de clubs. Somos debutantes nesta categoría, a ver, estas semanas entre a Pau, que tuveron a maioría do equipo, porque a maioría de segundo ano, pois tamén tuvemos unha semana un pouquiño complicada de adestramentos, pero bueno, tuvemos a verdade 2 semanas para poder preparar o partido de mañán, e bueno, intentar competir, que non nos pase como en Copa os primeiros minutos que sean un pouquiño xa salir enchufados, porque foi o que notamos, non? Esa inexperiencia que nos poden pasar nestes casos contra un equipo Guanapix que ven de ser finalista da Copa, único que había repetido do ano anterior, o ano pasado igual xogando Copa e Campeonato de España de clubs, e bueno, un reto máis que se nos plantea aí para finiquitar esta tempada, que